Os veciños de Carril que viven na contorna desta parcela din estar fartos do seu escaso mantemento. As silvas e as malas ervas invaden os seus patios. Ademais, é frecuente a presenza de ratas que mesmo tentan entrar nas vivendas e locais comerciais da zona. Hai ratas cantidad. Eu vivo nun primeiro, teño 3 portas e non podo abrir, porque teño que estar pendiente teño que cerrar enseguida porque non sabes se pode vir unha rata. Aquí temos problemas con ratas, con ratoncillos pequenos, a mí no falso techo me andan do negocio e, bueno, pois hai veciños aquí que manifestan que teñen incluso agora cheiro nas súas vivendas por ratas mortas porque lles puxeron veneno, pero claro, se quedan mortas ali e evidentemente pois cheiralles mal. Ademais das ratas, as cascudas tamén comezan a invadir as casas. Cucarachas nos van ao garaje, xa collín eu cinco este ano, é unha porquería, é un desastre. A parcela pertence a Sareb, o coñecido como Banco Malo. Os veciños explican que alo menos unha vez ao ano veñen desbrozar, pero dun xeito pouco exhaustivo. Limpian moi precariamente, chegan en un día, cortan e se van, e non hai que facer unha limpieza dese tipo, hai que facer unha limpieza profunda e manter isto en condicións. Non sei quen ten que gestionalo, pero os veciños estamos un pouquinho cansados xa. Os veciños mesmo propoñen solucións para librarse da maleza dándolle unha utilidade ao espazo. É do Banco Malo, iban a edificar. É como veo a crisis que lle botan hormigón e listo, terminado, e que fagan un aparcamiento. Os veciños entenden que o Concello pouco pode facer neste caso, con todo creen que a vía de enlace entre eles e a Sareb para que veñan limpar. Aínda así, algunha comunidade de veciños da zona xa presentou escritos en Rabella demandando unha actuación urxente. A que nos leva a comunidade? 2 escritos xa. 2 ou 3 escritos. Esta non é a única parcela que preocupa os veciños desta zona de Carril. Non moi lonxe atopamos estoutro terreo abandonado. As silvas invaden xa a beirarrúa deixando a prácticamente inutilizable para os viandantes.